Temos que ter moito cuidado coas cousas que subimos ás redes sociais. Non só polo tema da privacidade, senón porque tamén, en moitos casos, prácticamente deixan de ser nosas. Por exemplo, nas condicións de Facebook, esas que non nos lemos, pois xa indican que Facebook se outorga o dereito a utilizar os contidos que nos subimos, pois fotografías, vídeo, etc., a utilizalos prácticamente para o que queira, sen ter que pedirnos permiso. Xa lle estamos cedendo ese permiso previamente. Entón, por ese lado, pois é unha precaución que temos que tomar cando subimos contido ás redes sociais. Por outro lado, a hora de marcar a privacidade, quen pode ver ou non pode ver as nosas fotos. Está moi ben e hai que utilizalo, pero nunca estamos libres de que alguén poda facer unha captura de pantalla do noso contido e despois redistribuílo libremente. Entón, eu creo que é importante que cando subimos algo ás redes sociais pensar que perdemos o control sobre ese contido e telo en conta.